As mulleres vendiúsenos moito a idea de que ser forte é unha cuestión de resistir, de aguantar, de loitar, sí. Eu creo que a muller máis forte é a que está disposta a arrancar sen mirar atrás. A muller máis forte, a sociedade dixo que é a máis escrava. E a mí me dá a gana. Eu non quero ser a máis escrava. Eu quero ser a máis libre. Porque ser libre xa é difícil, pero ser libre sendo muller, iso sí que require de moita fortaleza e de valentía. E o máis das veces consiste en dar a volta sen mirar atrás. En dicir iso do meu relato que remata e dicir isto que faz non é coidar, eu marcho. Eu quero ser esa muller forte e libre, non porque aguanta, senón porque sabe marchar.